Eu son muller e son regueifeira. Tradicionalmente, a improvisación, polo menos arriba dos escenarios, sempre estivo moi masculinizada, sempre se asociou máis aos homes, inda que eu unha vez escoiteille dicir a unha grande improvisadora como é Sofía Tarela, que forma parte das que foron as Garotas da Ribeira, escoiteille dicir que se as cociñas falaran, pois se as cociñas falaran seguramente coñecésemos moitas máis regueifeiras dende hai moito tempo, non? Pero o caso é que tradicionalmente sempre os homes se identificaron máis como regueifeiros, pero hoxe en día, e grazas a referentes como a propia Sofía e a súa compañeira Paola, que son as Garotas da Ribeira, ou tamén Leonarda de Tallo, pois as mulleres, tamén outras identidades, incorporámonos á regueifa, a improvisación oral en verso, por iso tamén a regueifa en sí é moito máis diversa. Ademais, a regueifa, como a todo, camiña cando aos tempos, é, digamos, un filtro que nos axuda a transmitir discursos. Entón, se hoxe en día o mundo é feminista, a regueifa tamén é feminista, senón non é regueifa, é outra cousa.